estamos, a golpe de 19 de decembro, o vindeiro luns, temos programa especial, por certo, programa especial vinculado ao Nadal, vinculado á Lotería do Nadal, o Gallato que moitos cartos en Santiago, en Teo, na Estrada, en Ames, en Brión, en Santa Comba, en todos lados, aquí pola zona. Aquí pola zona, e viviremoslo en directo, vale? O sorteo do Nadal o luns, e por certo, o luns, xa que estou, faremos un especial, Alcaldesa Responde, con Lucía Calvo de Lauz, ás 10 da mañá, respondendo as cuestións dos veciños e veciñas ointes desta emisora. E agora, quen vai responder as preguntas dun servidor, para facer balance, porque estamos xa pechando o ano, co alcalde da Estrada, que nos visita novamente neste estudio, Gonzalo Louzao. Benvido. Moitísimas grazas sempre por acoller a Estrada, que toca a lotería na Estrada. Vamos a pedir aí a quen dependa, que non creo que sexa ninguén, que toca a lotería na Estrada, que, bueno, que podamos contalo tamén aquí en Radio Líder. Sí. Soe comprar, mercar lotería? Ou é máis a que dá, que recibe? Hai así un certo intercambio entre amistades, pero sobre todo sí que é certo que me gusta comprar algúns números, sobre todo do Concello. Eu tiño que contar que cando entrei no Concello o primeiro ano, retraseime en comprar, hai un número que só se vende na Estrada e é o que lle chaman o do Concello da Estrada. E cando chegou a hora de ir a compralo nos últimos días xa se agotara. E dixen eu, ti imagínate que toque, xa me estou vendo aquí a celebración na porta do Concello. O sea, un número específico da Estrada. Da Estrada. E de repente dixen, hostia, imagínate que toque e non hai excusa para decir que non o tiña. Entonces que xa o teño. Se este ano se toca na Estrada, vai nos a tocar. Ten algún número favorito así de remate? Non son nada supersticioso. No, vale. Se toca. Se toca, sí. Bueno, pois estaremos pendentes, o gallá que haxa fortuna e que eses cartos vayan pois a xente que realmente o precisa, a verdade é que sí. Gonzalo Louzao, antes de meternos en materia, hai que decir que o Concello da Estrada, informativamente falando, é un dos máis frenéticos en cuestión de notas de prensa, polo tanto, detrás de cada nota de prensa hai un obxectivo, que é intención ou que xa está, o que é unha realidade, polo tanto, vemos que hai traballo, pero antes de meternos quedou tempo a facer neste tempo de legislatura en este ano 2025, que balance fai? Que sensacións ten? Pois de que non paramos, son as sensacións de que, bueno, pois de que fai falta moita implicación, que temos que ter moito esforzo e que as grandes cousas que se están encaminhando neste 2025, aínda que seguro que moitas delas ainda non viron a luz en este 2025. Foi o ano de encamiñar moitísimas cousas, de abrir moitísimas cousas e de que o 2026 traia pois a execución de moitas delas. Falamos a máis importante, a que levamos falando 30 anos que vai a chegar á Estrada e este ano pois xa comezaron as obras no mes de novembro da autovía Estrada, ese último treito que son 33 millóns de euros que a Xunta de Galicia puxo en funcionamento e destino final do Concello da Estrada, o Polígono Industrial de Toedo, que tuvemos esta semana pois unha reunión coa Dirección Xeral de Estrategia Empresarial da Xunta de Galicia e con todos os interesados que tiveron constancia, que tivemos constancia no Concello, para que recolléramos as súas peticións, que adaptáramos o polígono ás súas demandas e que fixéramos un polígono para a realidade das empresas que queren focalizar o seu traballo na Estrada, as súas ampliacións e as súas novas naves e construcións industriais no noso Concello. Foi o ano no que inauguramos o novo edificio xudicial que vai a aunar nas dúas, nunha única sede as dúas instancias, a número 1 e a número 2. Foi o ano no que comezamos a reforma da Praza de Galicia, que remataremos nos vindeiros meses. Foi o ano no que apostau tamén a Consellería de Educación por moita inversión dentro do noso Concello. Falamos de que remataron as obras do Pérez Biondi, que remataron obras de eficiencia enerxética tamén en colexios rurais, que se inaugurou o módulo de madeira do IES Antón Losa Dieguez, por lo tanto, a aposta pola formación profesional específica do noso Concello, que é o moble, a madeira e, polo tanto, pois, a carpintería, no que nos fai tan especiais e tan deseñados no noso Concello. Foi o ano que tamén comprometimos para o 2026 as inversións nos pabillóns escolares dos diferentes colexios rurais e tamén do casco urbano do Colexio Pérez Biondi. O ano na que se comprometeu o presidente da Xunta, falábamos antes de outros concellos, pois foron Lalín, a Estrada máis Teo, nos que nos tocan 28 novas vivendas públicas de máis de 20 anos que non se facían vivenda pública protegida no noso concello. Foi o ano no que nos resolveron os fondos europeos, 10 millóns de euros para invertir, sobre todo no rural do noso concello. Falamos de que temos un proxecto que prácticamente engloba os 473 núcleos de poboación
Canto? 400... É que sempre que o di... son moitos. Cando din a estrada que é o concello máis grande de España non é por superficie, hai concellos máis grandes, e non xa en población, en superficie, en moitas cousas, pero en núcleos de población non hai que nos gañe. 51 parroquias en toda España, 473 núcleos de poboación. Antes era Don Benito, pero dividiuse, e agora somos nosos concello con máis núcleos. Isto vai a facer que, claro que era máis fácil actuar sobre núcleos máis concentrados no casco urbano, pero quixemos que fora o momento no que, se os fondos europeos veñen para transformar donde se destinan, pois vamos a implicar 6,5 millóns de euros solamente no rural. Despois vamos a destinar os restantes 10 millóns de euros pois en facer un novo edificio para os servicios sociais do noso concello, e tamén apostar pola Casa da Música, no cal pois é un edificio onde hai centos de nenos e nenas que estudan educación musical feita polo concello, co Conservatorio de Música e Escola de Música, e tamén está a Radio Municipal da Estrada, que lle mandamos un cariño grande aquí dende Radio Líder, que fai que esa casa por necesite unha reforma e que tamén invirtamos estes fondos transformadores en esa reforma. Incorporamos tamén o servizo do DNI, agora facemos na Estrada DNI e pasaporte tan só 10 minutos. Vivimos o ano cultural a Belén de Valladares, no cal pois coñecemos un pouquiño máis, sobre todo as novas xeracións, pois o que é unha das figuras do rexurdimento, unha das figuras culturais importantes e unha das figuras que está tremendamente de actualidade. Como sempre digo, creo que os seres humanos temos que ter referentes, temos que ter persoas que deixaran huella no seu momento e que creo que está de perfecta actualidade pois os valores que transmitiu a Belén de Valladares, tanto polo rural como tamén pola literatura e a cultura galegas e o idioma galego. Foi o ano no que invertimos 2 millóns de euros nos viarios rurais e son totalmente insuficientes, e vamos a prometer, estamos traballando xa para que o 2026 veñan outra inversión de 2 millóns de euros en viarios municipais. Foi o ano na que reformamos os locais sociais por importe de 700.000 euros. Falamos de 48 subvencións da Diputación de Pontevedra, 19 da Xunta de Galicia, para transformar os locais sociais de todo o Concello da Estrada do rural. Foi o ano tamén no que o Concello saldamos a débeda de preto de 3 millóns de euros cos traballadores municipais, que foi unha exixencia importante, pero quixen facela toda a xunta para que tuéramos un punto seguido con unha débeda histórica, no que construímos tamén vivendas sociais en Cora para que tamén foran Cora é unha parroquia da Estrada, foran tamén un apoio para o Departamento de Servicios Sociais para a emerxencia social. Foi o ano de apostar por reforma de instalacións deportivas, foron as piscinas municipais. Temos preparados xa 2 reformas en 2 campos de fútbol, o Manuel Regueiro e o novo municipal, o campo do Estradense. O ano no que incorporamos novas subvencións, tanto para deporte. Deporte foron 104.000 euros para clubes e deportistas federados e 100.000 euros para eventos deportivos. Foron o ano no que creamos tamén subvencións deportivas para eventos deportivos, como decíamos, pero tamén para a cultura e os rural da Estrada, que tamén lle entregamos ao rural da Estrada 100.000 euros para a organización das súas festas e eventos de todo o ano. Foi o ano no que comezamos os trámites para reformar a praia fluvial de Liñares, un dos baluartes turísticos que queremos facer bandeira do noso concello, non solamente a nivel turístico, senón tamén a nivel de recreo e disfrute e de apoio para a parte natural do noso concello, tanto pola cesión que conseguimos por parte da Sociedade de Caza e Pesca Río Ulla, como tamén pola búsqueda de financiación, tanto pola Deputación de Pontevedra como pola Xunta de Galicia. E xa os últimos días e meses do ano, pois estuvemos coa Conselleira de Medio Ambiente, no cal pois encamiñamos 3 actuacións importantes. A ampliación de dar que temos, chamamos de dar da guións, pero é dar de todo o municipio, a estación depuradora, quedousenos moi curtiña, ten 20 anos, cumpleu 20 anos nos últimos días, por tanto, pois quedousenos curta pola ampliación da rede de saneamento que temos, como tamén pola depuración que vai a ter que facer da ampliación das empresas que vai a ter o polígono industrial. Tamén conseguimos unha aposta para que teñamos a reciclaxe máis inmediata no rural, que creemos 50 illas de colectores, de todo tipo de colectores, tanto do colector vidro, papel e cartón, fracción resto, e tamén en reciclaxe contenedor amarelo, no que tamén co apoio que estamos facendo de enviarlle a prácticamente todas as vivendas que o solicitan un composteiro para que a fracción resto sexa compostada,
que teñamos pois un rural pois saneado, un rural no que ten que ver co reciclaxe, pois tamén pois cunha aposta importante para a reciclaxe e reducir o que mandamos ás hogamas sin clasificar e que clasifiquemos, digamos, cada parroquia nun punto concreto. E despois que tamén, pois, falábamoslo antes, o xirimbao, ese punto de referencia entre a Estrada de Teo, esa ponte colgante que naceu para a pesca, porque é un couto salmoneiro, que agora xa é máis un punto non solamente de apoio para a pesca, senón tamén un punto turístico, pois que vamos a facer pois unha área recreativa, unha área natural, pois nunha zona do lado da estrada que está xunto ao pé desa ponte colgante. Foron diversas apostas que fomos facendo, do máis importante, pero seguro que, bueno, pois o día a día dou para moito e que esperemos que o 2026 veña con enerxía renovada para facer isto e máis. Menudo relatorio, Esto, xa estaría a entrevista, porque relatou prácticamente, pois eso, anotado un pouco con esa chuleta, porque son moitas cousas as que dixo aquí agora mesmo, que falan de, bueno, de ter máis autonomía, de non empregar sair da estrada pois por o DNI, por exemplo, da mobilidade, da importancia da autovía, que o puxo en primeiro lugar nese relatorio, porque ter boas conexións facilita moito, pois eso, o poder ir ou o poder regresar, non? É importantísimo. E unha transformación. Realmente a estrada está transformándose en todo o que estamos escoitando agora mesmo. Vive uns anos de profunda transformación. Eu creo que todos nos din que cando chegan á estrada a nivel visual, xa se ven unha transformación importante nos últimos anos, pero é que agora mesmo coa gran importancia e transformación que vai a ser, sobre todo a transformación real vai a ser cando chegue a autovía á estrada, vai a ser cando nos vai a conectar aquí coa capital de Galicia en tan só 10 minutos que vamos a estar ao pé. Xa se chega rápido. Sí, pero quizáis máis rápido aínda. E aínda que non sexa unha cuestión de 10 minutos, de unha cuestión de tempo, vai a ser pois unha realidade e unha competitividade con outros territorios que non teñen esa realidade. Unha, porque somos un concello do centro de Galicia que a partir dese momento vamos a estar moi ben comunicados con un aeroporto, con unha estación de tren, con unha estación de autobús intermodal, digamos que cunha realidade comunicativa moi importante, moi competitiva e de forma gratuita, porque é unha autovía gratuita. En que punto está realmente? Bueno, en que período estamos? Por localizalo e por ver un pouco tamén o medio longo prazo. Estamos en ese período de 3 anos que vai a ser a execución desta obra. Vale. Necesitan 3 veráns, que é cando máis se vai a notar os avances, sobre todo en movimento de terras en obra. E agora estamos no momento no que comezaron as obras, xa se ve o trazado de por onde vai vir a autovía, porque xa se retiraron toda a masa arbórea de todas as parcelas. Xa está ese carreiro hacia Santiago trazado, e agora, pois, a partir de sobre todo o mes de marzo, vai a ser cando vayan a empezar os grandes movimentos de terra. Esa retirada da capa vegetal, xa pois o establecemento pois de traballos como están facendo agora de cotas, de topografía e de grandes movimentos de terra que virán xa de cara á primavera e sobre todo no verán pois vai a ser cando se vai a abrir esa autovía e onde vamos a por un lado pedirlle a xente que vamos a sufrir as obras que son sempre molestas, pero que vai a ser pois bueno, o gran transformación que vai a ter a arteria de oportunidades para o noso concello. O outro día visitaba a estrada, por eso digo que se chega relativamente preto, pero bueno, ben é certo que non hai unha autovía directa que conecte, e achegábamos ata un dos polígonos ali, que cunha empresa que poderán ver de novo ou dentro de pouco a entrevista que fixemos, CalPBB, que porque nos decía, oye, que claro, todos os que nacen ali na estrada teñen un agasallo, entre outras moitas cousas. Unha cesta con un montón de agasallos, sí. E contounos isto que sairá nesa entrevista, e achegámonos ata a zona industrial. Que segue medrando a xente, e máis con esta autovía e con esta conexión, pode ser un punto quente para que empresas decidan instalarse nese concello. O decía tamén ao principio dese relatorio. Sí, eu creo que é importantísimo que vai a autovía da man de oportunidades empresariais. A economía ten que ser un motor, os que somos da estrada temos que ter oportunidades para traballar na estrada, os que apostaron pola estrada no seu momento e que necesitan crecer teñen que ter solo industrial público, e é o que estamos traballando agora mesmo, prácticamente duplicando a superficie que tiñamos hasta o momento. Levábamos moitísimos anos con superficie esgotada de solo industrial público. Sí que existía solo industrial privado, pero en unhas condicións determinadas, e agora que quixemos dentro das administracións públicas é que teñamos pois ese solo adaptado
ás necesidades dos empresarios. Sí que están chegando moitas peticións de empresas grandes de fora, de empresas grandes do noso concello, de todo tipo de empresas que queren facer a súa pequena ou gran inversión no noso concello e que estamos escoitando a cada unha delas e estamos intentando darlle solución a cada unha das necesidades. Eu creo que acertaron moito na Xunta de Galicia, porque Galicia sexa non solamente pois esa Galicia calidade en recursos, en gastronomía, en turismo, senón tamén en economía. Temos que ter unha Galicia con oportunidades e a Estrada non pode ser unha excepción en esa Galicia das oportunidades. Eu decía no congreso que tiven pois, no mes de outubro que quería esas Estradas oportunidades que fundamentalmente eran tres patas. As comunicacións, que nos van a dar esa conexión e competitividade, con grandes inversións, que non somos alleos a gran esforzo que fan as administracións a Xunta para que teñamos as comunicacións. O solo industrial para darlles esas oportunidades á economía, que sexa competitivo. Non vamos a ser Portugal, decíamoslo na reunión, non podemos regalar solo industrial porque non é a función tampouco, pero sí que dar un solo industrial competitivo, moi competitivo, con grandes servicios e un prezo razoable para os empresarios de Galicia que queran apostar por Galicia e pola Estrada. E tamén pois a vivenda. Ese é o gran horizonte, porque o problema da vivenda non se soluciona con vivenda pública da que estamos traballando, non se soluciona con algo fácil dentro das administracións públicas, senón que é algo transversal. Está afectando sobre todo pois, as familias que queiran pois, comprar unha vivenda en calquera parte de España, e temos que idear, eso quizás sexan a carta aos Reis Magos que queremos escribir con letras grandes para o 2026, ter algún tipo de aposta, sexa por parte do Concello ou por parte de algunha administración, para que teñamos algo diferencial que faga que apostemos para que se construya na Estrada, para que sexa un atractivo. Sabemos que costa menos construir nunha gran cidade que nun pequeno concello ou un medio concello, pero temos que facer que teñan oportunidade tanta xente que quere chegar á Estrada a facer a súa familia, a súa vida. Tenga a percepción que cando miramos a política dende a administración local hacia arriba, ¿no? Esa política nacional e demais, que temos a esos partidos, un deles, o Partido Popular, enroscado xunto co PSOE, con outros, en outras cousas que non é algo tan primordial como a vivenda, porque todo o mundo dá igual as siglas, dá igual o municipalista ou non que sexa o partido, todo o mundo é consciente, e a xente da pé tamén, o problema da vivenda. E se todo o mundo é consciente dun problema, por que estánse buscando esas solucións ou os políticos están a outra historia? Pois quizás estén a outra historia. Tiña que facer autocrítica para todas as siglas. Para todas? Que están a outra historia, porque é certo que a Xunta de Galicia, dende a súa competencia, pois está creando directamente, hipotecando o capítulo de inversións para duplicar o parque de vivendas que hai en toda Galicia. Estáse creando moitísima vivenda, prácticamente calquera concello que lle ofreza solo para a Xunta de Galicia construen vivenda, aceptan ese solo para construir vivenda pública, pero creo que temos que ir da man de que tamén a vivenda de construcción privada pues tamén avance, tamén haxa construcción por todos os recunchos, e hai moita demanda. E hai moita infravivenda ou moito como hai moita demanda e pouca oferta, o que hai uns prezos moi altos que tamén moitas familias e moita xente non pode pagar. Iso está provocando que a realidade, pois, sobre todo pois, da xente máis nova, pois, sexa unha realidade moi cruda, non? Que tiñan que compartir hasta moitos anos pois, a súa vivenda con outra xente, e que hai unha realidade no que despois a min entristece, porque somos concellos de máis de 10.000 habitantes que non gañamos toda a poboación que poidamos, porque a reducción en aposta por construcción de vivenda é moi reducida, non? Os números non dan. A inflación que hubo nos materiais de construcción fixo que tamén se duplicara prácticamente os custos da vivenda en calquer punto de calquera parte de Galicia ou de España. Claro. E iso fai que se ennigrezca as capacidades de adquisición ou de aluguer de calquera familia ou calquera persoa que queira ter a súa vivenda. Por tanto, é unha realidade moi complexa que eu creo que habría que buscar unha solución, e dende as corporacións locais intentaremos buscarlle a varita máxica que non sabemos se existe, pero que é un dos grandes horizontes que creo que temos que solucionar. Está moi ben todo o que teñamos que facer dentro das nosas competencias. A vivenda non é unha delas,
pero temos que buscar pois, unha solución ao que ten que ver co habitacional para calquera persoa. Estamos nun período en modo Nadal. O Nadal ten un contexto moi específico, entre outras moitas cousas é a solidaridade. Entramos, non sei o modo, pero hai algo de nostalgia. O Nadal ten algo moi especial dentro do capítulo anual. Quero sacar o tema de servicios sociais. Como funciona na Estrada? Como está o nivel de desempregados na Estrada? Un pouco ese contexto de final de ano para, non sei, se hai algo de luz no 2026. Se funciona ben, se hai máis xente que precisa dos servicios sociais con respecto aos últimos datos, se van mellorando, non? Bueno, sí que é certo que é un dos departamentos nos que si é un departamento de máxima inversión do Concello, máis necesitaría. No orzamento que estamos elaborando, que queremos aprobar pois, nos vindeiros días, aumentamos a aposta polos servizos sociais en máis dun 20%, en 423.000 euros con respecto ao orzamento deste ano 2025. É unha aposta necesaria, unha aposta no que temos que atender pois, todos os servizos do noso municipio, o SAF, a gardería infantil, o espazo Concilia, a atención temperá, a atención á infancia, son servizos propios que diriximos propiamente dentro do Concello, e xa digo, subimos máis dun 20% a inversión a estes, e son insuficientes, pero é a capacidade inversora que podemos destinar co discriminación positiva hacia os servicios sociales, hacia as persoas, que son quen máis o pode necesitar, sobre todo en unhas circunstancias cando acuden aos servicios sociais determinadas. Urxentes, de necesidade máxima. E con moita vergoña a veces. Pero hai profesionais que poden atendelos nunhas condicións moi determinadas que fan que lle demos ese servizo á xente que o necesita. E xa digo, son insuficientes porque hai listas de espera, sobre todo listas de espera de grados determinados que son lentos en resolvelos e, por tanto, as situacións de dentro de cada unha das casas que o necesitan, pois hai que entendela, hai que atendela. Esa creo que é unha gran aposta por aumentar o orzamento, para chegar a máis xente, para chegar a unha calidade mellor do servizo e tamén pois, con esa futuro edificio que teñemos específico para os servicios sociais do século XXI, porque están na planta baixa do Concello, están adaptados os servizos ao espazo que había, pero temos que ter uns servizos pois, con autonomía, temos que ter uns servizos coa independencia máis reservados. E queremos, pois, precisamente, pois, eses fondos europeos que lle den o envolvente, o edificio para uns profesionais maravillosos e para unha aposta decidida que temos que facer polo servizo a nivel económico do servizo e ampliar estes servizos que xa temos. Para ter un dos tres piares, que a mobilidade, as conexións que antes mencionaba, está a industria e despois está o comercio, que ven sendo o mesmo, pero ten matices. Xente que levanta a persiana, que abaixa, esa xente que fai vila, que fai cidade, que fai músculo tamén. Coidamos os autónomos na Estrada. O comercio goza de boa saúde, non facilítase, ou no caso dos baixos que poden estar pechados, pódense reconvertir en vivenda, non? A ver, eu creo que o comercio é unha cousa parecida ao tema da vivenda, non? Todos sabemos que a debilidade que ten en todos os puntos de calquera punto de España, pero sí que é certo que dentro das administracións públicas temos que escoitalos e atendelos. Dentro do Concello pues, temos unha magnífica asociación de comerciantes que de forma altruísta cada un dos comerciantes pues, volcase para intentar dinamizar o comercio, para intentar despertar calquera singularidade dentro das administracións públicas. Creo que bueno, pues, funcionou ben pois, determinadas accións que fixemos da man do comercio para dinamizalo ou incluso para reformar o espacio público en favor da arteria comercial. Quizáis sexa pois, das zonas comerciais pois, máis valoradas, pois, esa Rúa Calvo Sotelo e Ulla que fai que esa céntrica espacio público peatonalizado pois, que funcione como unha gran área comercial en aberto, en espacio libre. Esa zona comercial pois, funciona, creo que ben, creo que evidentemente pois, sufre os problemas da globalización, sufre os problemas do comercio electrónico e sufre os problemas tamén dunha sociedade no que creo que cada vez está máis empobrecida, porque cada vez chegamos peor a final de mes porque a inflación que hai co mismo que cobremos, pois fai que seamos cada vez que cobremos un poquinho menos, que teñamos menos liquidez cada un de nós. E sufre pois ese día a día da sociedade coa globalización, co comercio electrónico, pero que tamén pois que se van adaptando tamén os máis hábiles, van se adaptando pois a unha realidade comercial pois cambiante,
pero que non somos alleos, pero que tamén dentro do Concello pois temos que atender e que fan vila, o que decías, fan vila. Que sería da estrada ou de calquera vila sin o comercio? A que vamos ir á estrada? Pois a comprar, a disfrutar dunha calidade, dunha atención presencial e dunha atención individual pois de envexa que non vamos a ter nunha superficie comercial ou nun comercio electrónico. Os baixos comerciais deben ser comerciais? Hai algún punto, zona que podan convertirse en vivenda? Estase falando desto? Na estrada poden ser vivenda en calquer punto do Concello. Sendo baixo? Sendo baixo, poden baixo ser comercial, antes incluso de que a Xunta de Galicia abrir esta posibilidade, porque o Plan Xeral da Estrada que data do ano 2013 xa comprendía esta posibilidade. Xa podía ser unha realidade, xa se fixera algún antes e agora pues, estamos dando licencias para que haxa baixos comerciais que están en puntos que non son de interés para o comercio. Vivenda. Que son vivenda. Por tanto, escasez de vivenda, vivenda. Escasez de comercio, comercio. Por tanto, pues, esa oferta da demanda pues, que faga que se regularicen e que a estrada que xa tiña esta posibilidade antes de que houbera a posibilidade en toda Galicia, pues, que tamén non sexa excepción e está sendo pues, tamén transformación de baixos comerciais en vivenda. Xa para ir rematando, obxectivos do 26. Vir a finais do 26 ampliando o relatorio que fixo que non é pequeno, que dou tempo a facer no 25. É un ano tamén, non sei se a nivel político, se vai vivir tamén con maior efervescencia, porque nada máis arrancar o 27... Xa eleccións, un pequeno traspé e hai eleccións. A ver, eu creo que non podemos ver a política como facer os deberes para as eleccións. Temos que defender o mellor de nós para que todo o tempo que esteamos que sexa de máxima rendibilidade para o cidadán, que sexa, como teño dito moitas veces, que tiñas esa vocación de servicio público e que o tempo que esteas pois eu, que ademais me toca pois, os anos máis xóvenes da miña vida, pois que sexan os anos nos que tedes máis forza, máis dedicación para emplegarlle a esta función da sociedade. Vamos, eu creo que lle teño que pedir, ademais de colmatar todo o que estamos elaborando en este 2025, continuar con esa senda, que avancen e comecen a transformar o noso municipio os fondos europeos, sobre todo pola parte rural, que saneemos o noso rural tamén pois cunha nova liña de axudas que vamos a crear dentro dos orzamentos municipais de 100.000 euros para apostar pola creación de fosas individuais dentro do rural. Vamos a crear unha liña de subvencións nos cales os llevamos a dar 1.000 euros a cada veciño que solicite ata que se rematen os 100.000 euros, que solicite esta axuda para que coloque unha fosa homologada dentro da súa vivenda. Queremos sanear en kilómetro cero, non concentrar, eso non dá resultado, concentrar para depurar en grandes cantidades fai que haxa vertidos de contaminación. Queremos que se xenera en cada parcela, en cada vivenda individual dos nosos 473 núcleos de poboación, que estea perfectamente saneado en pequenas cantidades e con fosas homologadas pola Xunta de Galicia, por Augas de Galicia, para que haxa cero contaminación e 100% de saneamentos. Este é unha primeira pata dentro de un lote de orzamento se queremos transformar todo o rural en este sentido e que saneemos o 100% do noso Concello. Por tanto, novas subvencións para as familias, as vivendas individuais do rural estradense. Como decíamos, servicios sociais, un departamento no que vai a crecer a inversión en máis dun 20% e depois tamén cuatriplicar a inversión en vías públicas, tanto en fondos propios, en orzamento, como tamén apostar por eses 2 millóns de euros en continuar asfaltando nosos viarios municipais e pedirlle que, sobre todo, pues, o Estado pues, aposte tamén, como facemos as outras administracións, por conservar as estradas e que esa Nacional 640, sobre todo, que está tan mal conservada que tamén pues, tuve en reunións con diferentes responsables, pues, agardemos que o 2026 tamén veña non solamente coa conservación da propia vía, coa mellora da seguridade da propia vía nos tramos urbanos, senón tamén con boas noticias para esa variante que faga que as comunicacións non solamente veñan por esa AG59, por esa autovía aquí a capital de Galicia, senón que tamén veña tamén por esa variante a estrada con esa Nacional 640, con esa, por lo menos con ese co proxecto aprobado e coa inicio dos traballos para que poidamos ser unha realidade para o 2026. Bueno, pois desexos que ten o alcalde para o ano que está a piques de entrar, É vostede navideño así? Moito, teño que dicilo que sí, que pero de ser xei navideño dentro de pouco xa me verán vostedes coxerse posto desexando de que non hai ser xei de Nadal bonito. Xa non o pos por guapo de bonito, bueno. Xa o poñemos para que xunto coa
coa decoración que temos e o espírito nabudiño que podemos ter, pois sobre todo xa non é a decoración, senón pois que sexa pois esa época, a mí encanta porque é esa época na que te xuntas con amigos que non tes preto, coa familia completa, esa época na que tes un pouco máis de tempo para sair o día a día e dedicarlle ás persoas que tanto se desfruta con eso. Lembra algo que lle trouxeran os Reis Magos sendo máis cativo? Bueno, lembro que me fixo ilusión este... Pois había xoguetes que me fixeron moitísima ilusión. Sí. Dende un tren que dirixía e que andaba eléctrico, que aquelo non había que empuxarlle, ata bicicletas, helicópteros, eu era moito de maquinaria. De maquinaria, de cacharrería. Coches teledirixidos. Unha vez un avión... Con cable ou sen cable, que despois chegou sen cable. E ata unha vez un avión dirixido con mando a distancia. Tamén. É unha máquina aquelo. Ahora pídelle algo ahora aos Reis. Eu que lle pido no mundo adulto. Que sí, que eu xa non lle pido nada material. Eu pídolle que sigamos véndonos os mismos, polo menos que non falte ninguén e que, como decíamos, que haxa moitísima saúde para todos e moita felicidade, que falta fai. Pois boas festas para vostede. Bicos. E tamén para todos os ointes que teñamos agora mesmo vendo ou escoitando esta entrevista e que sexan da estrada. Graciñas, alcalde. Gracias a vos. Boas festas. E feliz ano 2026.